Parte do cerco galego segue opoñéndose ao novo reparto do Bocarte. Armadores denuncian as ameazas feitas por OPPs para entrar a formar parte delas e ter así cota no Cantábrico Noroeste. Esta se desenvolvera a campaña do Bocarte no Cantábrico Noroeste, costeira moi agardada polo cerco galego e da comarca. Sen embargo, nesta ocasión a pesca non está a ser tan produtiva para algúns pesqueiros pola falta de cota resultante do novo reparto. Non nos deixaron o que nos teñen que deixar, o que nos pertenece, como todos os barcos. Por que? Porque repartiron por estes últimos 4 anos e ainda querían o 95% de históricos destes últimos 4 anos, para levarse todo, gracias ao presidente da Federación Nacional, Basilio Otero, que foi quen dixo que eso que non era así. Deixaron e quedou nun 90, pero nun 90 tamén é injusto. Hai que volver, agora todos isto que din que hai que facer alegacións, que vexa que as cousas están mal, pois vámolas a facer. Para, afirma, facer un reparto un pouco máis xusto, xa que sinala que esta repartición nunca se tivo que facer deste xeito. Eu pidín sempre que había que repartir as anchoas por barcos e tal, pero este sistema non é un sistema xusto, non é un sistema xusto para todos os barcos. Nada máis que foi obligarnos a entrar nas OPs, a forza, amenazándonos que se ou entrábamos, que se non entrábamos, que os vascos se iban eles a pensar, non, que dicían que os vascos iban a facer pesca olímpica. E quen son os vascos para facer pesca olímpica, que quen manda no peixe é o goberno de Madrid. E lamenta que os representantes das OPs fixérono prácticamente con ameazas. Que prácticamente non nos interesa, inda que para este ano se podían estar pescando 8.000 kilos e 10.000 kilos como estaba a costera de antes para este ano. Non sei, uns barcos pescaron bastante ben e outros pescaron mal. Depois hai temporales e os barcos máis pequenos, uns amarraron, que non puderon chegar lá arriba a tempo, as anchoas andan moi cortadas, o primeiro aí arriba, na parte vasca, casi que a frontera con Francia, estuveron botando anchoas este ano, que dicían que as anchoas que eran así repartilas por culpa de sacarlle máis precios e máis proveito e aproveitar moito mellor os precios cada barco. Pero sinala que tiñan peixe pequeno e estiveron vendendo a 30 céntimos. Ahora apareceu a anchoa grande en Santoña, donde están botando, empezaron a botar a 10 euros, e chegaron a 4 e 5 euros, non? Pero moi ben, un peixe grande que houve aí, outro peixe moi grande que apareceu aquí na parte de Coruña, tamén outro banco, donde se botou ese peixe grande, que valeu tamén, o que colle nunha parte, levalle un día chegar dun sitio a outro, a un barco pequeno, se hai un pouco de temporal xa non pode vir directamente, o sea que é unha injusticia o que se fixo cos barcos de medianos para baixo.